Grazas, señor presidente. Señor Feijóo, no debate de política xeral falou da exemplaridade dos dirixentes políticos. Vai asumir responsabilidades polo escándalo dos cursos de formación. A que se refería o señor Pachi Lucas, o conseguidor do señor Crespo, cando nunha mensaxe di que vostede vai ser clave? Mire, os comportamentos corruptos son sempre execráveis, mais con perto de 300.000 parados en Galiza, que o diñeiro de cursos dirixidos a formar e proporcionar oportunidades de emprego fose desviado para financiarse ilegalmente, para enriquecerse ilícitamente, é aínda máis repulsivo e indignante. E non abonda con que actúe a xustiza, señor Feijóo. Tamén hai que depurar responsabilidades no ámbito político. Este escándalo revela que estamos ante unha trama de financiamento ilegal, coa connivencia de responsábeis políticos do seu partido e do seu goberno. Non o digo eu, señor Feijóo. No sumario fálase de arranxos de contratos coa participación dos responsábeis do Instituto Galego de Consumo. Fálase de que a trama tiña en nómina a Pachi Lucas como grande conseguidor e moi achegado a vostede, a Álvarez Freixido, xefe territorial de Traballo, a Odilo Mantiñá, director xeral de Traballo do seu goberno. Por que dimitiu o señor Odilo Mantiñá, señor Feijóo? Curiosamente, un día antes de ser chamado a declarar. Neste Parlamento aínda estamos esperando por parte da señora Mato unha explicación, a non ser que se entenda, por suposto, por explicación, tomarnos o pelo dicindo que dimitiu por razóns persoais. O sumario fala tamén das relacións privilexiadas de Gerardo Crespo con dirixentes do Partido Popular. Mire o que lle contesta Romai Becaría a Gerardo Crespo despois de que este lle pedise que se interesase por un concurso. Querido Gerardo, recibí el correo y he trasladado el asunto a Diego Calvo. Si tienes alguna sugerencia, mándamela. No sumario fálase de presuntas doacións ao Partido Popular e das relacións privilexiadas do conseguidor do señor Crespo con vostede. Señor Feijóo, neste Parlamento, moitas veces, vostede fala máis de Andalucía que de Galiza. Hoxe, para variar, vou facelo eu. O Partido Popular solicitou con insistencia en Andalucía a creación dunha comisión de investigación polo escándalo do SERE. Finalmente foi creada por acordo de todos os grupos. Vai facer o propio no Parlamento de Galiza? Vai facilitar que se cree unha comisión de investigación por este escándalo? Pero, sobre todo, señor Feijóo, vai depurar responsabilidades e vai asumir as súas responsabilidades persoais? Responda con clareza. Gracias, señor